tómese en serio os problemas da xente deste país. Tómese en serio tamén a propia Constitución, porque, señor Rueda, está moi ben que empezaran vostedes por cumprir a Constitución, empezando polo recoñecemento efectivo do dereito á vivenda. Nomeala e logo incumprila é o que caracteriza ao PP, que sempre se olvida dos dereitos da cidadanía. Cumplan a Constitución e garanticen o dereito á vivenda en vez de estar traballando xustamente na dirección contraria. Recordemos o Congreso do domingo. De independencia falaron vostedes, do que non falaron é de vivenda, señora Pontón. 3 días despois me ven aquí a falar de vivenda. Eu falo de vivenda. Onte mesmo co alcalde de Pontevedra, que recoñecía exactamente todo o contrario do que dixe vostede agora. Claro, vostede non gobernou na súa vida, polo tanto, na vida tivo que facer unha vivenda. Pero, igual que hai concellos que din que o problema da vivenda non vai con eles, é dos seus veciños, pero que se arregla a xunta como poida, hai concellos responsables que colaboran e nós seguiremos colaborando con eles. E vostede siga facendo propaganda, señora Pontón. Siga facendo propaganda.